pa xentiña boa. Vou en busca dunha promesa. Isa! Que tes? Mira, a cabaciña esa que me prometiches. A ver, boa horta. Vale, non tardes. Veña. Home, que pasei pola horta, que eu tonto, parvo non son. Que vinde comigo. Imos pro forno. Pa de cordeiro. Con arroz salvaxe. Non sei se probachedes algunha vez, pero está caralludo. E ademais, imos saltear unhas verduriñas con as olivas, que están moi ricas, a veredes, para acompañar. Pero bueno, aquí a receita, o bo está na pa. Ben, ok? Non turbo, non. Convencional, o que ten todo o mundo, o forno que ten todo o mundo, convencional. 200 gramos, vamos a baixar un pouquiño. As pás solen ser un pouquiño 180, o 180, 85, por aí ando o conto, vale? Ok, moi ben. Teño a fonte aquí no medio, ideal. Aí quedas. Imos para lá. Teño esta preparada, tamén. Vou explicar o truquiño. O truco que se fai para humedecer, para que non quede seca, non? Que non é outra cousa que botarlle un cunco de auga aí, xa está. Pero bueno, quedadevos porque despois vos explico vos. Moi ben, para o arroz. Imos a ver que nos traiga algo, Isa. Por lo menos unha cabaciña ten que traer. Mais unha cenoria, con este arroz salvaxe mesturado. Este arroz mesturado, o arroz salvaxe mesturado cun arroz de grano largo. Unhas olivas, e con isto, bueno, e máis, con isto imos facer o arroz. Auga, zume de laranxa. Estes ingredientes de aquí, que vamos explicando pouquiño a pouco o porqué, imos a meterlo a pá de cordeiro, vale? E o único que nos queda é o pirico, é matar o cordeiro. A ver onde anda o gran Rafa Durán. Donde anda metido? Desde logo tamén, non podemos decir, aquí cordeiros por toda Galicia. Cuidado, tamén somos media potencia. Polo menos para nós, ben que temos. Non é como o polvo, que xa non cheja. O polvo noso xa non cheja tanto padal. Pero o cordeiro sí, ainda podemos papalo o que temos facendo por aí a beiriña das nosas casas. Compañeiro Rafa Durán, por onde andas? Hola, Xoan, que amigo, oído en Nogueira de Ramuín, chef. Sí, provincia de Ourense, porque se queres paleta de cordeiro, eu levoche a mellor paleta de cordeiro, que para iso son o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Por certo, falando de cordeiros, sabes onde van aos piollos de vacacións? A Punta Cana. Este é bon, Este é bon. Punta Cana non o sitio, sino o do pelo, Digo, chupo. Sí. Filleiro. Preséntovos a David González, que é o responsable aquí de finca A Tellada, en Nogueira de Ramuín. Tes ovellas, non? Sí, ovella pura raza galega. É que a min o cociñeiro encargoume que lle levara paleta de cordeiro. Podemos mirar de encontrar algunha, a ver se alguna lle falta unha pata. Eu sempre presumo... Sabes? Eu sempre presumo de que lle levo o mellor produto ao cociñeiro. Estou no sitio adecuado, non? Estás no sitio moi adecuado. Esta é unha raza que estaba en peligro de extinción e a criarse en libertad e comer de todos os recursos que ten, configúralle unha sabrosidade a carne moi boa. Porque que comen? Nada de bravío, ni nada. Comen ervas, comen bellotas, ahora mismo están comendo as bellotas, as castañas, mazás, as silvas, as ortigas, son bombeiras auténticas. As mazás comen as ovellas, máis os compañeros todos que están aquí comigo, Sí. Que xa nos puxemos de mazás. Eles comen tanto como elas, casi. Home, claro. Cantas ovellas tes? Ahora mismo teño 50. Empecé con 4, empecé co carneiro ese grande, dos cornos moi grandes, e 4 ovellas máis. De aí fun recriando hasta chegar ás 50. E gusta o que faz, non? Gústame, sí, porque vas vendo, aparte, é un recurso moi bo que hai que facer, un patrimonio noso que temos aquí, tanto xenético como económico, como medioambiental, e, ao final, claro, que se o campo non produce, a cidade morre de fame. Home, claro, iso é importante, non? Porque ibache decir se lle tes moito cariño, porque sei que son animais que ao final estás día a día con eles. Sí, se lle ten cariño. E notaseche que che gusta o que fas, que che gustan os animais, pero tamén dis que ten que haber
hai que darlle a mellor vida que se lle pode dar mentre está en vida, e despois sabes que os cordeiros pues, teñen que ir para o que va. Pero bueno, es que é lei de vida e ao final si queremos que non se extingue unha raza, hai que comela. Cando se fai o sacrificio destes animais para... Os 3-4 meses ten un crecemento moi lento, al estar sempre cas nais, ao aire libre, comendo natural, sin piensos e sin nada, crece máis lento, pero por eso figuralle un sabor da carne moi bo. E crecen máis lentiños e se ven matando con 4 meses como con 8 kilos, 7-8 kilos. Porque cando dis que crece máis lento, como é o habitual dunha maneira máis industrial? Solo por facer unha comparativa. A base de piensos e tal, claro, si los tienes encerrados na corte a base de piensos, lo que desarrollarían en 4 meses, a lo mejor lo desarrollan en un mes. Pero o sabor xa non é o mismo, claro. Caramba, de un mes a 4. E despois tamén van as razas foráneas, por eso esta raza está en peligro de extinción, porque se empezou a traer raza foránea pensando que era mellor. Pero esta está adaptada aquí ao medio noso propio, comen verde, están acostumbradas a comer verde, eso no se transmite, eso lo que le genera es proteínas y vitaminas a la carne, pero non le produce bravío. E a ti gustache esta carne? Sí, gustame moito. De feito, fixe unha receta para un libro de razas autóctonas que é de chuletillas de cordeiro a brasa con pimientos e cuscús. E deliciosa. Ole! Aí está. Xoan, que amigo, vale o produto? Home, si vale, a receta tamén. Xa sabía eu que sí, pois aí cho mandamos a ver que faz con esta carne. Graciñas, David, por atendernos. Un placer. E a ver se aprendemos algunha outra receita de Xoanqui. Perfecto. Encantado. Bueno, moitas grazas, compañeiro. Sí, señor, sí, señor. Lembro meu pai unha vez. Meu pai sempre foi de mar, sempre. Caiucos na casa, botes, embarcacións, sempre hubo. E ir ás fanecas, de ir ao curricán, ir aos chocos, cando viñan os chocos, sempre foi de mar. E resulta que morreu meu sogro, daquela vivía cos avós, non? Alá en Fene. E claro, é que lle me dixeran, oi, agora hai que cortar a erva. Claro, mi madriño que hai que cortar aquí cada 15 días, cortar todo esto, tal, non sei. E un día chegou a casa, chegou con 4 ovellas, 3 pericos. Oye, fíxenos felices a todos, Eu era un cativiño. Despois, bueno, cansouse, non era o seu. Ao cabo de 2 anos, se desfixo de todo e tal, pero disfrutei como un enano, con eses pericos. Botando por aí polo monte, acompañándoos con eles por aí aos campos a que cortaran a erva. É a mellor desbrozadora que hai. E ainda encima despois temos unha carne de primeira aquí. Arriba, os cordeiros. Bueno, aquí a temos, Virguería. Vamos a empezar adobando esta pa. Bueno, o primeiro que vamos a facer é cocer o arroz. Vale, o temos aquí nesta tarteira e vamos a poñer lume. Vale. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ben. E auga vale perfectamente, porque ten moito sabor. Pasa como o basmati, non? Que tamén ten ese sabor a caramelo, a torrado e tal, pois aquí pasa exactamente igual. Agora, que si tenes un caldiño de verduras ou un caldiño de polo feito, tirade para diante con el. Sempre un punto de aporte, Son 2,5 por 1, neste caso. En outros casos, que hai que facer? Coller a caixa, coller o sobre, darlle a volta e dicir, neste caso son 3 por 1. É o que manda o fabricante. Non hai máis ciencia que esa, vale? Normalmente por aí ando conto, 2,5. Ben, e por suposto un chisco de sal. Este arroz, 25 minutos. Con el tapado. Chisquiño de sal, e aí, a cocer unha cousiña que temos... Apagouse isto. Unha cousiña que temos lista. Agora. Aí está. O 9. Aí. Vale, moi ben. Seguimos. Bandexa. Estou collendo unha bandexa máis pequena que a do forno, non? Isto é desproporcionado, non? A bandexa do forno podemos metelas aí e xa está. Pero ahora explico por qué. Explico por qué. Porque é a forma de humedecer. Cando, ora os fornos colles forno de vapor, non? E collemos e tal, pagamos aí 400 euros por enriba e temos un forno de vapor que xa fai con tal, non sei que. Temos outro xeito de facer o vapor, non? Como se fixo toda a vida, meténdolle unha cunca. Pero ahora explicamos por onde vai o asunto.
e onde vamos a meter a cunca. Por de pronto, nun principio, collemos un cunco. Vimos a traer todas as especies para aquí. Aquí estamos. Ben. Aceite de oliva. Un chisquiño. Non precisamos nada máis. Sal e pimenta. Vou botar un chisco, solamente un chisquiño de acidez de vinagre. Aí. É moi importante meterlle acidez a casi todas as receitas, se non é... Aquí non usamos moito vinagre, pero, por exemplo, na zona de Asia, América, Calima prácticamente vai con todo, prácticamente en todas as salsas, os chimichurris e demais. Eso é o equilibrio. É a parte ácida. Un pouquiño de pimento doce ou picante, eso como que irades vos. Un chisquiño, unhos comiños. Moitos non, Aí. Xa vedes, estades vendo o que hai. Un chisco de canela en pó. Aí está. Outro chisquiño de azafrán. Continuamos. Unha cebola vermella. Pode ser branca? Sí. Pero, que vai ocurrir ca cebola vermella? Vou na botar inteira, toda. Vai nos oscurecer moitísimo a salsa. Non leva viño, nin nada, como vedes. Vai nos oscurecer a cebola vermella. Se traballades con ela, o vades ver, non? Que no momento que comeza a torrar, ponse moi oscura. Entón, dalle ese toque visual, sobre todo na salsa, que é moitísimo máis apetecible. O machucador de allos. Aquí o temos. Un cunquiño para botar as cáscaras e os lixos. Aí está. Vale. E vale. Un e van ir os dous, Van ir os dous. Aí está. Moi ben. Oye, que non o tedes? Hai que ir a unha ferretería ou unha feira e mercar. Que fantástico. E se non xa sabedes, coitelo e a darlle manivela. Vale. E aí está. Moi ben. Fora. Que máis cousiñas temos aquí? Un chile. Así, moito non, o xustiño. Aquí non queremos que pique, queremos que delle ese toque de poder aí a salsa no padal, sabedes? Pero non buscamos un picor como noutras receitas, Collemos unha culleriña e un anaco de xenxibre. A culleriña para caquero. Bueno, para pelalo. Fais así, non destrajas nada. Vale co coitelo tamén, pero bueno. E aquí, isto sí que non podemos machucalo. Isto é que hai que cortalo finamente. E finamente é en anaquiños pequenos. Non en traxe de gala. La veña, vi outra. Xa o Rafa Durán, está me contaxiando. Queda aquí pimentiño para dentro. E aquí finamente, aí vai. E aí vai. Non tedes xenxibre? Vale, non o tedes. Vai estar igual, Vai estar moi rico igual. Ahora, que lle aporta tamén un sabor moi importante, tamén vos lo dixo. Moi importante, moi rico. Eu xa o teño aí, igual que as mostazas, igual que unha gran variedade de vinagres. Bueno, teño 3 ou 4 tipos de vinagres, para min forman parte xa dese fondo de armario que precisamos na cociña. Ben, que máis? Ven aquí unha culler de mel. E imos retirando cousiñas aquí.
Isto que xa vai para aquí, que non precisamos, esta cunca de auga vou na deixar aquí detrás, porque esta sí que vamos a precisar un pouquinho máis tarde. Retiramos, e o único que queda é o zume dunha laranxa. Aí vai. E agora mesturamos todo ben. Bueno, preparádevos para disfrutar con este cordeiro. Preparádevos, Por certo, se son dúas pás, non fagades o duplicado. Vou baixar aquí un pouquiño e controlar o tempo. Non fagades máis cantidade, non multipliquedes por o dobre de cantidade de salsa, vai quedar perfectamente para as dúas. Despois, o que imos a facer unha vez que teñamos enfornado o cordeiro é coller e botar a grasear co que queda aquí. Vai quedar unha salsa moi oscura, prácticamente negra debido á cebola. A cebola é máis a mel, porque o mel o que fai tamén o ser un azúcar, o azúcar é o que falamos da reacción de Maillard, o que fai oscurecer todo eso, vai quedar moi oscura, e o único que temos que facer é glasear todo eso, botarlle así a salsa por enriba, pero vai nos chegar precisamente, perfectamente, para dúas, tres pás, E agora, primeiro por un lado, e despois polo outro. Aí. Vale. E agora por aquí. Ben. Ale para dentro. De acordo, listo. Calisto. Que máis me queda por aquí? A ver se ven a veciña dentro dun anaco. Imos para o forno ahora, vale? Imos para lo. Xa temos quentiño. O tempo. Ben, 180 grados, aproximadamente calcular 1 hora por kilo de carne. Aquí non chega o kilo. Eu, aos 50 minutos, vou botar un vistazo por aquí, vale? O que sí, menos dunha hora, cuidado, co cordeiro. A mellor a hora precisa. Eso xa o vemos. Moito máis non, Por aí andará. Despois vos digo o tempo exacto que botei con el aquí. Ai, parade un segundo, vente por aquí. O truco, que este de vapor, ese ten aquí para o vapor. Pero hai unha cousa que teñen os fornos, que é esta. Eu non sei se o vedes aquí. Ven para aquí, compañeiro, mira, ven para aquí. Aquí, no baixo do forno, vedes que hai un círculo. Un círculo que parece que é o xusto para o cu dun prato, non? Vale, pois aí é para botarlle auga. Se non tedes o vapor o fais aí, eso se fai, os fabricantes de forno fanno para eso, para botarlle aí a auga. Nosotros, se queremos, en vez de botar aí, que é outra cousa máis, lle botamos aquí. En vez de nesa bandexa, que acabamos de meter, lle botamos aquí. Na grande. Vale, e aí vamos a conservar unha humedade que vai precisar esta pá, vale? Se vos fixades, a parte húmida que leva esta pá é o zume da laranxa, soamente. Non se pode considerar a parte grasa como unha parte húmida. O que fai a grasa é fritilo, pero non é cocelo. Se bota 1 hora aí, soamente co zume dunha laranxa, en 10 minutos o zume de laranxa foise, xa non hai, xa comeza todo a secar. Polo tanto, a carne comeza a deshidratarse e comeza a secar. Por eso é importante que unha de dúas, ou tapamos esta fonte para que fájase coa súa propia condensación, ou engadimos un líquido, auga, viño, o que queirades, pero un líquido, vale? Ben, que máis nos queda? Quédanos ahora saltexar aquí un pouquiño. A ver, Ai, xa estás de bol, aí estás. Teño cargada, Aí quería verte eu. Mira, eu non sabía o que querías. Botaxeme aí un berro e dixen eu levo unha becada. Que guai, que virguería tes aí na horta, Me cajo na mar, mira pa aí. Pa que trouxer dixen eu, pois que colla que queira el. Vale. Non, así? Sí, vou collar dúas polo menos. Dúas? A grande vai para unha cremiña. Esta, pa unha crema. Eso para unha crema. Esta é boa, Nin aí, que lle botas aí? As miñas galiñas tan cheas. Que lle botas? Dan biches. Eso me sobra. Mira, que vas facer logo con elas? Pois mira, vou a acompañar aquí un arroz salvaxe. Mira que ben un lé. Un arroz salvaxe. Ves como un lé? Vexo, sí, se parece blanco, pero salvaxe por qué? Salvaxe ten as pingas negras, ese é o arroz salvaxe. Pero O branco... é
é agresivo, é da selva, de onde é? Porque é salvaxe. É agresivo. En realidad non é un arroz. En realidade é unha semente, é unha gramínea, é unha semente que as hai na parte da América do Norte. Neste caso está mesturado cun arroz branco. Véndeno así, sabes? Pero é algo moi gracioso, sobre todo para o padal, é moi rico, moi rico. Sí, xa sei daquela e daquela, xa tarda lindejos un pinchiño máis en cocer cos arroces normales, porque non é un arroz, evidentemente, pero fai exactamente igual. E leva máis auga ou non? Sí, leva un poquinho máis de auga. Eso é o fabricante, eso é o vale, pinchiño Aljolín, fabricante. deso. Aljolín, unha revista desas culinarias. Como me gusta verlo aquí, vecilla. Toma, mira. Trouxen de todo. Mira que regalo tío para ti. Aí está. É moito, iches. Ai! Home, vos darás unha má ou non? Sí. Sí que lín, ahora xa sei, eu dicíache así de broma, pero eso que leva máis auga, o principal é que leva máis auga e levalle máis tempo, non? Levalle máis tempo, sí. Bueno, e ti fixéchelo o viceconsello do outro día? Ca auga do arroz, co outro? O de poñermo en plaste aí na cara? Sí, co fixe. Non o fixe. Non o fixeche, me deixeche un viceconsello. Non o fixe, é que eu, a verdade, non sei, o cutis... Bueno, se lava o arroz, eu xa che expliquei, aí está con algodonciños ou co papel de cociña, faz unha máscara. Claro, bueno, outro día, vale, fajo. Vale, moi ben. Vale, quedasme con esto. Eso mo deixas todo, verdad? Sí, claro, sí. Non trouxeches para enseñarmo e ahora arrancas con el para darlle outro veciño ni nada, eso deixas quedar aquí. Que boiña eres, Isa. Tiño máis na horta, se queres. Bueno, vale, pois nada, xa te diré. Outra crema ou outra cousa. Non sei se acabarás a meter a pata porque a min fame falta aquí as cousiñas estas da horta, Ves, pois outro día traiche outra cousa. Vale. Bueno, que máis, eu xa acabei o chollo. Bueno, podes vir un intre, se queres. Bueno, probar os arroces salvaxe. E máis, a probar a pá de año que teño aí. Vai mirar o forno, xa verás que cousa rica. É cheja, podo? A ver. Ai, cheja por dous, vai quedar xustiño. Bueno, vos teño unha presa máis de arroz. Ai, tá, pois ponlle aí. Unha presiña máis de arroz. Marcho, que ainda non acabei. Vale, gracias, Isa. Nada, chao. Vale, unha aperta. Chao. Bueno, oye, hoxe vou a maos cheas, como se soe dicir. Bueno, mirade, aquí quitamos a semente. Porque digo, estas grandes son moi boas para... Bueno, son moi boas para todos, se queres facelo tamén a prancha e demais, estraja un pouco máis, pero son moi boas, eu uso moito para... Como se chama, hombre? Para as cremas. Para as cremas uso moitísimo. Ben, 1, 2, 3, e que máis? Aquí, un cu deste tamén, veña. Tamén vai para dentro, esta parte de aquí. No, esta de aquí, que así vai o pedúnculo, deixamos o pedúnculo e así conservase máis. E retiramos as cousiñas de diante. Ben. E aire. Listo. A culler que a tiña por aquí, valeiramos o resto de sementes. Estamos na época, ahora mesmo están salindo todas as cabazas. Díxome outro día Antonio aí, que son os últimos en recoller, porque recóllense cando a erva xa este marrón. Non se pode recoller antes este tipo de cabazas, ou non se debería de recoller, claro. É no momento exacto de madurez, é dicir, agora mesmo. Oye, moito cuidado con estas cousas, vos lo digo en serio, porque a min os principais datos comentei outro día, de que uns principales de accidentes das cociñas, isto lino fai un par de anos ou así, é precisamente que a cenoria porque facemos moita presión. E aí, cando faz presión, é cando dan os cortes máis agresivos. Unha cousa é cortarte un pouquiño, pero cando faz presión... E dice que as cenorias é moito, por eso sempre falamos de asentar primeiro, facemos o corte para asentar a cebola. Pero aquí igual, aquí pensade unha cousa, mirade como temos isto, isto é moi duro, e polo tanto buscade sempre o xeito de non cortar o aire, nin cortar cunha mao por diante. Vale, moi ben. Bueno, mirade unha cousa, aquí o que me queda é rematar de cocer o arroz, saltear nun chisco de aceite estas verduriñas
E despois, unha vez que teñamos, xuntar as verduras co arroz, pero eso, vémonos despois, vale? Ora, o único que vou facer é cortar isto e saltalas aquí un pouco. Vémonos agora. Temos a verdura xa crocante. Estou no último intre rompendo así as olivas e botándoas aquí, riquísimas. Oye, tedes unos anacardios, unos cacahuetes, que dalle a este arrociño, que dalle brutal. Vale, unha voltiña e listo para comer. Sal, pimenta, cisco de aceite e temos aquí unha virguería. Virguería. Ben, arroz cocidiño para o fondo vai. Aí está. Eso é. Estou me queimando as maus. Repartimos. Eso é toda a fontiña aí. Oi, que ben ule, Dios mío. Que ben ule, facemos así a camiña, vedes? E agora vou a coller un salvamanteis que teño por aquí. Vou poñer isto aquí para manchar canto menos mellor, que eu son moi torpón, moi torpón. Aí, e outra culler. Metemos estas verduriñas. Oh, que rico, por favor, que rico, que rico. De verdade a boa, Facedes a receita. Non vos vades a arrepentir. Bueno, aquí me estaban preguntando. Bueno, eso que é para un ou para dous? Claro, quen fai esa pregunta claramente é para un. Espera que a resposta sexa para un. Vale, é para un, vale? Pregunta interesante, Aí queda eso pa eu só, vamos. Esa pa de aí vai facendo outra, Eu non sei, a miña amarga máis eu papámolo a medias, Con esta arroz. Vai xejanos para os dous. Se me pilla con 20 anos non, Se me pilla con 20 anos dá medio perico. Ben, e agora... Vale. Queima, queima. Bueno, vedes... Buah, o arrecendo da ceboliña é brutal. E poñemos aquí a camiña esta. E agora esta, vale, aguanto. Aquí o que vos decía, a cebola vermella. Salseamos ahora con isto. Aí está. Aí está, co zume de laranxa e demais. E preparádevos para disfrutar. Eu teño xa o sorriso que xa non o quito de enriba. Vou poñer unhas florciñas ou así para presentaros para que quede bonito e listo para comer. Vémonos aí na esquinilla da mesa, no chisco deste ollo. Agora. Podemos presumir moito dos cordeiros que temos en Galicia. E para preparar esta pa precisamos adobala cunha cebola vermella, 2 dentes de allo, unha noz de xenxibre, o zume dunha laranxa, un chile, a canela, o comiño, o pemento doce e o azafrán. Asámolo ao forno 1 hora a 180 graus. Cocemos o arroz salvaxe, mesturámolo cas verduras e as olivas. Empratamos a pa co mollo que soltou, as verduras co arroz e listo para comer. E agora venden estes mix de flores comestibles que agarran un prato e o botan para arriba. Oi, están boas, Non sei se probaxedes a flor do allo, pero é moi interesante, entre outras. Son destas cousiñas que van gañando e a min, desde logo, vanme gañando. Bueno, non teño máis que decir, excepto coller un garfo aí e calar a boca e comenzar a papar, que iso é o meu. Un miguiño, unha aperta e ata outro día. Chao.